grupo Cirurxán Azul. Eu son Dani, ela é Nayara, el é Fer, el Juan Francisco e ela Nuria. Vamos a presentar as mesturas e a súa separación. Vale. Se observamos un trozo de granito, veremos que está composto por tres minerais: a mica, que é negra, o feldespato, que é de cor branca, e o cuarzo, que é transparente. O granito é unha mestura entre esos obxetos, que esos obxetos son parte da natureza. As mesturas heteroxéneas son aquelas nas que se poden distinguir os compoñentes. As mesturas homoxéneas son aquelas nas que non se distinguen os seus compoñentes. Chámanse tamén disolucións, por exemplo, a auga do mar. Ás veces interesanos obter un dos componentes de unha mestura, por iso temos que separarnos das demais. Isto acontece, por exemplo, na sal da cociña, que ven a auga do mar e temos que separarla. As técnicas utilizadas para separar os componentes de algunhas mesturas son moi diversas. Entre elas destacan a filtración, a evaporación, a decantación, a separación, a magnética, a destilación e a extracción por disolución. As técnicas de separación de mesturas son, por exemplo, a evaporación, que o líquido disólvese e evapórase cristalizando o sólido disolvido. Isto acontece, por exemplo, co sal disolvido en auga, e vamos a facer un exemplo. Agora vamos a explicar a filtración. A filtración é cando separamos un líquido de outro. Vamos a necesitar unha botella con agua. Un sólido dun líquido. Cando separamos un sólido dun líquido, neste caso sólido, arena, e a area, e o líquido e o auga. Vale, pois primeiro Se esperamos un pouco, a auga filtrarase e a area quedará aquí, no filtro. A separación magnética. Na técnica de separación magnética sepáranse un imán as partículas que podense imantar. Por exemplo, se hai un con area e hai metais, pois ti codes un imán e o imán pode separar todo. Pode separar as partículas. Vale. A decantación. Coa técnica de decantación podemos separar un sólido mesturado heteroxeneamente con un líquido. Aquí tedes un exemplo. Por exemplo, imaginadevos que isto é area, e aquí hai auga, e o botamos e queda auga. A destilación para facela quéntase unha mestura líquida de xeito que o componente que se evapora antes de evaporarse se separe do resto. O sea, que necesitamos algo quente para que... Ola, o meu grupo é o Peixe Payaso. Está composto por Nico, Hugo, Cristian, Paula e eu, que chamo Nuria. E imos presentar o traballo dos cambios na materia. Empezarlo. A combustión, que é un suceso polo cal algunhas sustancias collen oxígeno do aire. De feito, forman enerxía en forma de luz e calor. Van a presentar un experimento. Neste experimento necesitamos un prato, unha candea e un talo e un mellero. Primer paso, encender a vela con o mellero. Segundo paso é
está para cambiar o tarde. E que pensáis que va a pasar? Se va a apagar la luz. No, el agua. Que el agua se va a meter dentro del carro. ¿Por qué se apaga a candea, Saúl? Porque al no tener aire... Dentro non hai? Al no tener oxígeno... E por que non hai oxígeno? Porque... A min, por que non hai oxígeno? Porque el fuego necesita oxígeno e o consume. Consúmeo, vale, porque consume. Equipo, sí ou non? Vale, e agora que máis pasou? Un momento, que máis pasou? Pois que o auga... A auga meteuse no tarro. Alguén sabe por qué? por que? A min. Es como si tirara para dentro. E por que tira para dentro? Non hai aire. Porque non hai aire. Non hai oxígeno. E como non hai oxígeno vai para dentro? Como si succionara de... Vale, pero por que succiona? Yo creo que al no haber oxígeno succiona como si estuviera... Os combustibles son a leña, o carbón, o alcohol e o butano. E para que comece a reacción ten que estar en contacto cunha chispa ou cun grito prendido. 3. Agora vou explicar o que é a oxidación. Que isto prodúcese porque, bueno, se produce, un exemplo é a maza, que cambia de cor. Prodúcese porque a abrir a maza está, a súa carne está en contacto co oxígeno, señora. Entón, pois cambia de cor. Pero Vale. Pero agora, por exemplo, se abrimos unha nova, que credes que vai pasar? Que se va a oxidar. Cristian vai explicar a corrosión, que é a oxidación dos metais. Ensínanos un metal que non este oxidado, dos que tes aí. Colle os tornillos, os parafusos. Vale, ensínaos así. Eses están oxidados? No veo. E agora ensínanos algo que este oxidado do que tes aí. Colleo. Ese casi non se ve. Colle un que se vexa ben. Tes un que está completamente oxidado. ¿Sí? Vale. A fermentación é cando unha sustancia orgánica transformase noutra. Está causado por fermentos, fungos ou bacterias. Por exemplo, masa de pan, yogur, cervexa e viño. Para facer yogures necesitamos dos yogures que os ingredientes son leite e fermentos lácteos. Como non temos fermentos lácteos, utilizamos os fermentos lácteos que hai xa no propio yogur. Se tivésemos fermentos lácteos non colleríamos yogures, de acordo? Que máis necesitamos? 1 litro de leite E a yogurtera. Sí. Vale. Por que necesitamos a yogurtera? Realmente sería necesaria? Sí, para qué? para que aguanten un calor. Porque a que temperatura teñen que estar os yogures para que se fagan? Entre 40 e 43 grados. Sobre 43 grados, por lo tanto, a yogurtera o único que fai é manternos a temperatura aí, vale? Nesta Aula. Veña, ahora mestura, hai que mesturar